María e chega o Nadal e con Nadal sempre as túas propostas para pedirlle a Papá Noel e tamén os Reis Magos e o Apalpador non? hai moita xenta que pedirlle o sea, sí, pero tamén, tamén hai moita oferta polo que vexo Si, sí, realmente aquí o que traemos hoxe é un pouco unha selección de libros que xa presentamos no seu momento, pero que nos parece boa idea lembrar, porque, bueno, pois Poden ser propostas interesantes, non, para gasallar. Uh -huh. Temos, xa ves, eh, separamos un pouco, sabes que para unha parte alí temos a parte máis infantil e para aquí temos un pouco máis para adultos Para adultos, eh, moi que... variadas. Temos poesía, temos narrativa, eh, temos humor, o, o che, vital, <laughs> así que podemos facer así un percorrido rápido. Vale, pois pues empezamos entón polo que temos máis preto, eh, Empezamos polo infantil. Por infantil. Bueno, infantil, digamos que con Tintín quedamos aí no medio. Uy, entre sí. infantil e adulto. bueno, xa sabemos que o infantil a veces traspassa fronteiras. Digo, quedamos aí un pouco no medio. Eh As aventuras de Tintín, é eh, o terceiro volume que se publica en galego desta nova era, digamos, porque xa soubo no seu momento traducidos. Sí, que xa comentamos. Camiñantes na lúa. Mhm. Uh -huh. Tommy Nuker para os máis pequeniños, isto é aquilo que é un libriño Nada, eh, moi básico, ilustración e unha, unha palabriña, así que para os máis pequenos. Para empezar a ler. Temos eh, un clásico, clásico no sentido de que Paco Nogueiras xa para os nenos galegos convertiuse nun clásico, realmente. Además, con música. Así que, libro CD con música o extra de Paco Nogueiras. Temos poesía para rapaces, coraxe, poemas audaces para rapazas a foltas. Moi ben, para empezar a ler poesía, que sempre nos costa sempre moito. Sempre nos costa máis. An a das Tellas Verdes, un, oh, un, clásico. un, clásico. que a verdade é que está de moda últimamente e acaba de ser traducido o galego pois por Sushi Books. A troglodita, que ti non sabías que que pintou as covas de Altamira era unha una, nena. Era, unha nena, non. Ah. Esta nena, a protagonista da troglodita pinta moi ben e entón hai unha solicitude de, de traballo para ser axudante nas covas de Altamira para pintar entón. Ahora se presenta un bo inicio para para saber historia elas. prehistoria. Eh Amelia Fan, tamén un libriño que está sí. que está funcionando moi ben para rapaces aí, depende, xa sabes ah, sí. que sempre falamos de lectores 8-10 anos, máis sí, ou menos. Sí. As alocadas historias dos Monqui, tamén para primeiros lectores. Uh -huh. xa un poquinho máis de texto, 6, 7 anos, 8, bueno Vémonos bueno, un vamos ampliando un pouco. Pasamos xa para adultos. O Alba de Gloria de Castelao, pero neste pero caso, caso é unha, é, un, é un, ¿no? efectivamente é ilustrado por Ana Santiso, é unha edición ilustrada. O bichero O humor non pode faltar e no, menos neste no. tempos, verdad? Ademais, eh seguro que atopamos algún máis que algun ah, moito humor para poder pasar nestes nesta datas. Por iso, por iso digo. O vecheiro sempre se, ese punto moi galego, eh? Moita retranca. Sí, sí. Eh é moi explícito <laughs> tamén. Mira, Berta Dávila, A illa de decepción, que foi o premio narrativa breve resol deste ano, ou O paraíso dos Inocentes de Antón Ribeiro Coello, que foi o premio Torrente Ballester. Eh, que podemos decir dos autos de, dos 4 ventos, máis de moda non pode estar, nada, sacou non momento apropiado agora que empezan a aparecer os anéis. anéis, por eso digo que <laughs> non momento máis <laughs> no apropiado sacou. Ademais a zona é maravillosa porque na Ribeira Sacra é unha historia de verdade que a pena, e ademais está en galego, que máis claro. podemos pedir? Uh -huh. Suso de Toro, un señor elegante como autor, pouco temos que decir del, porque nada, xa... <laughs> nada, E a verdade é que un un libreño eh, que está funcionando moi ben, aquí a nivel de Santiago, sobre todo, a familia Baltar é moi coñecida Sí, sí, então, os, bueno, o Hospital bueno, son, Baltar, son, son, eh, son... ainda está o edificio, unha casa... Está novelado, sí. de, é, un, é unha novela, pero de non ficción, digamos. Unha novela con unha base histórica de personaxes que, que existiron de en realidade que... e que foron benefactores desta cidade, hai que decirlo, Poesía... da cidade de Santiago falamos de poesía para xente nova ahora, eh, Ana Romanía, Desvértebra eh, Guía definitiva das aves de Galicia, que tamén te hemos falado que é unha edición moi bonita, sí, ilustrada la, cos, casi ilustracións dos pasados sí, sí. a industria galega dos curtumes, para facer roteiros por aí, sí, que pues para buscar, buscando, para buscando os, sí, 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 ademais había en moitas, en moitas zonas ao sí, hay, sí, Ao eh, lado dos ríos un, sí, un sí, tema sí, moi sí. interesante E, por exemplo, pues, para rematar cos daqui de Santiago, pois pues Santiago para picheleiros, o terceiro volumen. Para picheleiros, para, estra eh, para estranxeiros, sí, para bueno, todo o mundo. Eu eh? digo para picheleiros porque se titula así, Santiago, ah, para picheleiros. No, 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 pero... pero pero, pode, pode utilizar vale. tal. Bueno, Sabes María? que fixemos así un resumen un pouco rápido, eh, pero bueno, para dar unhas ideas. Che, que queres que te che diga? Temos para todos os gustos, para to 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 de todos os, os géneros eh, eu sinceramente compraría, pediría olle, o a Papá Noel, a Palpador, o rei, nada, no, a, todos, a todos, que me toxeran todos, eh? pero bueno, creo que va a ser bueno, moito hay pedir, hai que, ir, hay sí. que ir pouco a pouco, pois xa saben unha boa selección que a librería Couceiro preséntanos para este Nadal, vayan vendo, mirando e eh, pedindo, claro.